si existía algo. Claro. Pues son menos de 15 cuando me preguntan, es un escritor, digo que puede ser también porque nací en una vila na que nos aprenden a travestirnos ya desde pequeñito. Ali o entroido ten moitísima importancia, tanta importancia ten o entroido, a miña lei ten unha habitación só de disfraces. Temos ali por menos 70 ou 80 disfraces de diferentes tamaños. Os mozos que tivo a miña irmá, fixolles traxes, non era costureira. Cada ano facía os netos e elles facemos para todas as idades. De feito, venen convidados no entroido, e ali a xente solamente trae, se venen pasar 4 ou 5 días, traen a roupa de vir e de volver. É roupa interior, nada máis, porque todo o demais estás todo o día a disfraces. Minhas fillas cambianse 4 ou 5 veces ao día, porque tes disfraces, iso sí, obrigamos a todo o mundo que o deixe colgado. Fíjate, que estemos 20 persoas na casa, cando ves de, antes de comer, andamos cos calzón destes longos e inverno, unha camiseta, e subimos todos a comer, como estuviéramos nos San Fermín. Iso sí, cando volves a vestir, ten que estar todo colgado. É unha norma, despois, ao final de cando remato o troido, bueno, se lavar os disfraces que se usaron, se está.